Hoxe traemos unha traducción ao galego da autora Sally Rooney, titulada Xente normal. Esta foi a segunda obra da autora, publicada no 2018 e no 2020 foi adaptada á serie de televisión e penso que a obra teatral tamén. Os protagonistas son dous rapaces, son dous adolescentes que se coñecen no instituto. Ela, digamos, que pasa máis desapercibida e ele é o máis coñecido, a pesar de que os roles familiares son distintos, ele é de extracción máis humilde, ela é dunha familia máis rica, pero ao longo dos anos vanse encontrando e desencontrando, non? De feito, na entrada á universidade eses papéis cambianse, ela pasa a ser máis coñecida, pasa máis desapercibido, e o que nos narran esta xente normal é eses anos, os seus encontros e desencontros ao longo desa época, desde a adolescencia ata a entrada na idade adulta.